Ben, boa noite. Eh, dende Aula Castelao moi agradecidas, moi agradecidos pola, pola masiva participación destes días. Coido que está sendo unha semana magnífica, fantástica, porque hai moita participación, moita afluencia de público en, todas, en todos os relatorios. Oxe, eh, temos a gran fortuna de contar cun, bueno, eu diría un humanista, un humanista, non sei se a lle gusta o apelativo, non lle consultei prácticamente nada o que vou dicir agora, abusando da con, certa confianza que temos, eh, Vítor Vaqueiro. Eh, del, vou facer algo que antes non puiden facer con xus pato, a quen admiro profundamente, pero que non teño moito trato persoal con ela, con Vítor sí, e con el vou facer unha biografía profesional e unha biografía persoal brevemente tamén, porque é importante é o que nos vai comunicar. Non? No ámbito profesional, bueno, eh, como xa publicamos no noso volume el, eh, por formación e químico, pero realmente foi durante moitos anos coido profesor de matemáticas, e doutor en ciencias da, da información, e durante os últimos anos estivo xercendo tamén como profesor de fotografía na Universidade de, de, de Santiago de Compostela. Non? É un auténtico referente no mundo da fotografía, entre outros, pero no mundo da fotografía coido que unha das persoas que mm, con máis e mellor propiedade poden falar. Foi cofundador do Centro de Estudos Fotográficos e pioneiro na creación e na divulgación dos primeiros anos da eh, Fotobienal eh, de Vigo. Ten un feixe de, de libros publicados, entre eles, pois, oito poemarios, case nada, tres libros de relato curto, dúas novelas e algo máis que irá saindo ao longo destes días, proxectos os que comentaba antes, non? entre eles pois, o libro Galicia, que publicou no ano 1990, Pacheco, a memoria dun tempo e dun país, publicado no ano 2002, a que eu coñecía como guía da Galicia máxica, que logo reformulou noutra obra, etc. etcétera. etcétera. Ten colaborado tamén pois, con revistas de moito prestixo, os filólogos valoramos moito iso, eh, sobre todo pois, revistas como Grial ou, ou A de Ouro, bueno, A de Ouro tamén é unha revista, e Grial tamén, que non son unha revista filó, eh, digamos relacionada coa filoloxía ou coa literatura, tamén ligada ao mundo do, do pensamento e da reflexión, en fin, da filosofía, Isto no, no que é o ámbito profesional, no ámbito que é a biografía persoal eu teño que dicirlles que coñecín a Vítor Vaqueiro aló polo ano 98, eu daquela era un mozo, non sempre tive en canas, era un mozo que comezaba, encetaba a miña, a miña profesión no mundo editorial, en Irindo Edicións, daquela nun gran proxecto do que tamén formou parte Vítor Vaqueiro, que foi a creación da Enciclopedia Galega Universal. O mellor para moita xente prácticamente descoñecida, outra xente mellor lle soa, outra xente non é unha referencia, en absoluto, para min sí, porque é unha referencia de vida, non sou profesional, de vida, de partillar moitos momentos con moitas persoas, entre elas con, con Vítor, non? E, ali descubrín que un home, un fotógrafo cun imenso criterio, un home original nos seus plantexamentos, nas súas formulacións, extraordinariamente crítico, necesitamos persoas como a él, críticas coa realidade que nos rodea, porque creo que nos axudan a avanzar, nada conformista eh, coa realidade, mesmo coa realidade que nos tocaba vivir daquela, unha realidade pois, pues, creativa, eh, relacionada co mundo editorial, pero a vez tamén pois, pues, convidaba a a certa crítica. Eh capaz de enfrontarse tamén a esa esa mesma realidade, ¿no? Eh para min, pois é, sempre foi un un referente en moitos sentidos, en moitos aspectos, incluso no plano lingüístico, no plano literario, lóxicamente, porque é unha persoa que ten criterio para para falar de moitas cousas. É, finalizo xa pois cun dando dandolle paso cuns versos que el mesmo escribiu e que me vou atrever a lerlle eh eh un poema que me encanta del, unha parte só, so, porque senón estaría falando aquí unha hora prácticamente de Víctor. Día así: As augas docementes corregaron. Docementes borraxaron ideas. Esbararon lideiras docemente. E docemente as lamas docemente no alén das vidas docemente cansas. Pois ben, Víctor, as túas ideas, esperemos que docemente vayan callando en nos. Moitas gracias por vir. Ben, boa tarde. Vou tratar, como sabedes, este tema antes que xera agradecer a Anxo as súas palabras, probablemente exageradas, porque a amizade ás veces rende este tipo de cousas, e igualmente a aula eh, Castelao de Filosofía por convidarme, o que é para min unha honra a este encontro. Vou tratar, digo, deste tema e este tema vou no dividir en dúas partes. A primeira eh, breve, que será unha presentación do que quero dicer e a segunda, pois xa o propio desenvolvemento do tema. No que se refire, xa digo, a esta primeira parte, pois irei eh, aclarando certos certas ideas e sobre todo centrando que o que quero, como dicía aí un pouco, dicer. En primeiro lugar, eh definir o que entendo por contemporaneidade eh, e é, neste caso concreto, a, o período que vai do ano 1969 a 2018. A escolla deste período non é caprichosa, senón que obedece a un feito que nos anos 70 aproximadamente me producese unha fenda na fotografía. Dizer, unha ofenda, eh, digamos, de tipo moi global. No sentido seguinte, nos anos 70 aparecen unha serie de novidades que son brevemente ditas. Unha, a fotografía entra nos museos. Duas, a fotografía entra nas universidades, que, dizer, comeza a elaborarse un corpus docente, sólido. En terceiro lugar, entra nos circuitos críticos, entendendo por circuitos críticos, revistas, publicacións, libros, eh, a partir de aí van comenzar, ocorrense simplemente tres libros que son claves e eh, que moita xente daqui estou seguro que coñece, que son sobre a fotografía de Susan Sontag, eh, a cámara clara de Roland Barthes e a de o, o, o misterio da cámara lúcida de Serge Tisseron Eh, entón, sobre, sobre esas ideas, sobre esa idea de corte, eh, comenzo a miña, a miña exposición. Antes, quero dizer unha cousa, que en este proceso que comeza, xa digo, nos anos 70, Deseñanse dúas estrategias esenciais. A primeira estrategia que vou chamar irónicamente, se me permitides, ou humorísticamente, cazadora, pois é aquela que contempla a fotografía como un obxecto que é alleo a nós, que está no exterior e que nós, eh, o fotógrafo ou a fotógrafa correspondente sae e caza. Diredes que isto é, eh, pois, pues, a mellor un pouco esmiolado, ainda que non tanto, pola simple razón que todo o mundo que está aquí coñece a existencia dunhas cousas, pois decir así, dunhas cousas que lle chaman safares fotográficos, donde se sustitúe a caza cruenta pola caza por unha caza diferente, incruenta, aínda que hai algún, algún sigamento persoas que, por decirlo así, con enténdase meu xogo de palabras, que con desfachatez soberana siguen cazando elefantes e este tipo de cousas. Ben, entón, ese tipo de fotografía corresponde a isto que estou marcando aí, verdade? Fotografía de paisaxe, de reportaxe, de documentario, eh, manifestada en diversas, en diversas liñas, etc. Ben, este tipo de fotografía, deste tipo de fotografía non vou falar. Non vou falar, non, porque, porque me interesa máis outro tipo que chamaría eu por facer esa, digamos, esa división quase neolítica. Eh, un tipo de fotografía que teña a ver co ambiente no que nos estamos desenvolvendo. Entón, esas, esa, eh, esas líneas de fotografía que vou desenvolver van ser esencialmente cinco. Unha que vou chamar verdade, guión, verosimillanza ou verosimilitude, que é esa parte da fotografía ou esa liña fotográfica que se desenvolve a partir dos 70 que esencialmente eh, contrasta Contrasta o feito da verdade co o feito da verosimilitude. De, tradicionalmente considerouse que a fotografía representaba a verdade. Moxe, xa máis ben se considera, ou considerase totalmente, deixo aquí apuntada unha idea sobre como evoluiu a ciencia no século XX. Digo eh, que hoxe acreditamos nunha fotografía non porque sexe a verdade, senón porque é verosímil. En segundo lugar, algo que chamo arquivo memoria, é dicir, que son ese sector da fotografía, no que esa liña fotográfica, no que se superpoñen estas dúas ideas. Esas dúas ideas, arquivo e memoria, ademais superpostas a dous planos, que serían o plano do individual e o plano do colectivo, é dicir, a memoria individual, a propia autobiografía de quem fotografa, interaxindo con, eh, coa memoria colectiva. O tercero eiro un aspecto grande, un aspecto con moito de desenvolvemento que é o coa decir, o que chamo eu corpos e que ten como base, podía se si tuvera que resumirlo nunha frase, pois resumiría o, nunha fotografía que veremos aquí dunha fotógrafa norteamericana, Bárbara Kruger, que di exactamente o teu corpo é un campo de batalla. E sobre esa idea do campo de batalla que o corpo que nos sostén, pois desenvolver a idea. O seguinte, a seguinte de liña de investigación sería o da narratividade, un territorio inmenso e quedaría non para esta eh, sesión, senón para varias sesións que que digamos, incapaz de resolvelo nunha, nun a, nun, a, nun apartado aquí, fixen eh, collín un único fotógrafo que, que articula secuencias fotográficas, algunhas de inmensa traio unha secuencia composta por nove fotografías, algunhas xa digo, de inmensa beleza como é o, o fotógrafo este norteamericano Duen Michaels. E finalmente un último apartado que podíamos chamar así, muller, identidade, poder, no que eh, se reflicten sobre estas ideas, é eh, decir, sobre sobre a idea do feminismo, sobre a idea da identidade, sobre a cuestión, utilizo esta palabra que non me gusta, pero a falta de outra, da raza, verdade. Eh, estou pensando, por exemplo, nun libro decisivo neste sentido de Angela Davis e e, en definitiva, as relacións de, eh, da muller tal, e, a, tal, e, a súa relación co que podíamos chamar o imperio ou co que podíamos chamar o poder. Dito isto, vou pasar, é dicir, todo isto que acabo de dicir probablemente se podría especificar nunha serie do, do humorista este non falecido non hai moito quino o pai de Mafalda, que se titula canta bondade, canta bondade. Bueno, aí tedes un dibuixo de Quino, que el desenvolverá, e que vos que que vos pido que fagades un esforzo, que pensedes que isto en vez de ser un dibuxo é unha fotografía. Podería ser perfectamente unha fotografía. Vese aí unha situación de conflito armado. Aí, aí á esquerda un vehículo eh, militar, á dereita, pois pues algo que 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 se estivo seguramente sometido a un bombardeamento e un soldado que intercepta ou que interaxe cunha muller que leva unha nena que leva unha boneca. Non vou facer comentarios, vos ledes e eu paso. Ben, xa vedes non hai prácticamente necesidade de comentar é dicir, o, a imaxe é sempre a mesma e o texto muda e todos os textos son mm, valen para ilustrar esa idea, que nos está dicindo Quino? pues está nos dicendo algo que se asentou xa digo a partir dos anos 70, que é a desconfianza na imaxe e en segundo lugar a importancia do P de foto, verdade? Como di eh, un libro interesante, moi interesante de Residebre, eh, vida e morte da imaxe a unha mm, fotografía podemos retorcer o pescozo até conseguir que diga o que nos queremos que diga. Ben, con aquí Prácticamente termino esta presentación e comenzo con, una, con esta fotografía, por iso comecei no ano 69, unha fotografía que prácticamente todas as historias da fotografía europeas, norteamericanas, sinalan como clave no evoluir fotográfico. É unha fotografía do fotógrafo canadiano tamén falecido recentemente, Michael Snow, e que explico brevemente en que consiste. El instala enmarca eh, un espello nun marco e fíxao nunha parede. A continuación bota un, un un cálculo de tal maneira que aquí neste marco que el construe, que está construído con eso que chamamos normalmente fita carroceira, verdade, o de o dos talleres mecánicos, pois eh, delimita unha zona na que caiban exactamente catro fotografías polaroid, destas que xa sabedes, non que se dispare que automáticamente se revelan e ao cabo dun minuto ou dous nós temos a fotografía. El instala o o o dispositivo cunha certa vocación de infinitude no sentido de que esta este tramo monta por enriba do outro, este por enriba deste, o seguinte por enriba deste, e este por enriba deste, e é montado polo seguinte, de tal maneira que deseña unha especie de estructura que non ten fin. Ben, el sitúa un, Un trípode diante de de atacantes de, desespello, de de no trípode unha Polaroid dispara e pega e obtén isto e esa Polaroid pega aquí. A continuación volve a disparar, pega aquí. Volva a disparar, pega aquí e finalmente dispara por última vez e o resultado pega o aí. Se, si se vos dádes de conta, claro, el aquí sae enteiro como pegou esa anterior fotografía. Eso xa non se reflicte, polo tanto, queda reflectido tres cuartos do seu rostro, aquí un medio, aquí tres cuartos, aquí un cuarto e aí nada. Como di, eh, un, te paso vou citando, por se si alguén lle interesa, eh, como di na súa presentación dun libro, un libro clave, o acto fotográfico, Philippe Dubois, pois esta é unha historia de disolución e morte, é dicir, que, por outra parte, é tamén unha metáfora da fotografía, eh, toda fotografía, penso eu, é un signo de morte. nós cando vemos unha fotografía, sempre, sobre todo se son persoas, e sobre todo se xa teñen anos, que será del, que será dela, e esta idea. Pero aparte desa, desta idea do desenvolvemento, da, da, disolución do personaxe, ou sea, do fotógrafo, nesta fotografía, hai algo importante e que obriga a mudar o estatuto da fotografía até ese momento. Até ese momento, pois, unha fotografía pois, reflectía algo, reflectía pois, a Torre Eiffel ou Rafael defletía pois, unha vaca. E máis nada, nos víamos ali a Torre Eiffel e unha vaca. Que ocorre? Que esta fotografía nela mesma vos fornece a forma en que se construiu. É dicir, o que estamos vendo é que a fotografía nos dá a posibilidade de ver como se construiu. E isto que parece unha cuestión secundaria non é tanto, porque se cambia dunha idea que o importante son os resultados, neste caso sería os resultados da fotografía ou os resultados da obra de arte, por outra idea diferente. O importante é o proceso de construcción. E a partir dai, xa digo, hai cambios isto, e que se origina imaginan, xa digo, a, partir deste momento. Ben, vamos ver collo o primeiro, o primeiro aí a dereita, cada vez que haxa cambio de temática, por decirlo aí, aviso con, con un cuadriño a dereita no, no ángulo superior dereito, E aí, o tema da verdade e verosimilitude. Esto, esta é unha fotografía de Joan Foncuberto, un fotógrafo catalán, probablemente un dos fotógrafos de todo o mundo con unha maior coherencia na súa obra, e iso, pois, xa vedes o okay? que, é unha planta eh, que se chama poda Frustrata. Logo, o de frustrata xa nos debía de dar a nosa algunha pista de que aquí hai algo, e efectivamente hai algo. Isto é unha serie. Podedes, xa digo, eh, como isto é un todo moi limitado e isto vai a toda velocidade, pois podedes tomar notas e que, que teña interese e isto, por exemplo, a serie completa Herbarium, digo que é importante vela porque isto é unha exposición, creo que exactamente 30 fotografías e el non a establece como unha secuencia de fotografías nunha parede, senón utiliza unha única parede e pona, é dicir, 6 por cinco, seis filas, por cinco columnas, e, e establece isto cal é a cuestión de esa planta? Que esa planta non é tal planta. É dicir, eso é, son, é algo que el fabrica con detritus industriais, é dicir, cachos de plástico que el vai apañando pola rúa, etc. E construe eso. É dicir, que de alguna maneira el, que eu teño escoitado varias conferencias e, e hai muitísimos vídeos del en, en, en Youtube, é eh, sempre insisto en unha idea, non nos podemos fiar da fotografía. E é ben, e é certo que non nos podemos fiar, porque a consecuencia despois, recordádeme que cite o exemplo de un fotógrafo alemán e unha experiencia co, se non me falla a minha memoria, con un xornal alemán, Die Welt. Eh, xa digo, isto é o que parece unha fotografía unha unha planta que non o é. Habería que retroceder atrás, hai un fotógrafo alemán que realmente era un fotógrafo me, que facía modelos, esto de que me, que ten estas fotografías, que isto claramente di di un isto é toda unha invención, estas estas flores non existen, pois non, estas flores existen e isto tal cual como es como está aí re, representado por Florshelf que produ que publica ese libro un forment de acu eh, algo así como a non forma da arte, pois iso é unha fotografía do ano 28. O seguinte pro proxecto de Foncuberta, teño que ir a, a, toda velocidade e restringir moito cada explicación, é este, que é o mesmo, pero xa non na botánica, xa non na fogoloxía É un foto, unha... unha unha serie feita co seu íntimo amigo Pera, Pera Formiguera, tamén falecido, que que se construe sobre a base de uns seres imaginarios que un taxidermista fai é dicir que eles collen, pois e van a un taxidermista e dice, "Ten un coello por aí, si, sí. ten unha serpente, si. Sí. Bueno, pois isto, vamos facer un animal, un animal que teña corpo de serpente e cabeza de coello." É moi interesante isto porque contaba el que esa actitud ao taxidermista planteáballe serias mm, serios problemas éticos, decía, porque eu estou enganando?" O cal, do, do punto de vista da arte, pois pues, era moi relativo. Entón, pois, pues, é eh, dicir, onde presenta este, el esto? Que interesante esta idea. El non o presenta en galerías de arte ou uso, senón en museos de ciencia. E entón, todas as fotografías consisten no iso que vemos aí. Unha foto e, a continuación, pois, pues, algo como arri, arriba, cercopitecos e caro, e caro, e caro, corno, tipo cordata, subtipo, Bueno, creo que se pode ver aí, non? Creo que se lee perfectamente aí. Bueno, pois pues non nos vamos para localización descoberto polo eminente antropólogo o doutor Nelson Neliño, naturalmente un, un invento, etc. E dice, nas, selvas brasileiras da Amazonía, un curso de un estudio sobre a tribo dos Nigalatebo. Bueno, e a continuación, despois de iso, data de... Data de de observación, do 28 de febreiro ao 11 de marzo do 44, funcuberta naceu no 55, e todo este tipo de cousas. Isto me remite moito aos bestiarios medievais, ao bestiario de Borges e a todo este tipo de cousas. O seguinte proxecto del é este. Xa digo, toda, toda a súa carreira é baseaxe nunha idea. Non vos fiedes da fotografía e é algo que, que tenga a súa lógica. É dicir, nos vemos como algo, eh, como diría eu, eh, pois im, inventado, se me permitides, os xirazoes, os xirasois de Van Gogh, verdade, o el tamatete de de bueno, pois pues, de vez teño de Gogen. Eh, e dicir, Si eso vedes como unha afición algo tal, por que tedes que ver a Bueno, pues, pola pegada de realidade que tenga da fotografía e que eso non se pode negar. Bueno, isto é o proxecto Sputnik que se basea no seguinte, é unha historia, unha historia moi crítica sobre un astronauta ruso que se chama Iván Stoshnikov, de ruso, como decía Borges, por el sánscrito, lo corriente. Esto, pero sí que sei algo que el di, que Iván e Joan é moi parecido e que Stoshnikov significa en ruso fonte cuberta. E entón pois, claro, é dicir, e entón pois é unha especie de eh, bueno, esa persoa que que mostrei antes de, co co a escafandra esta é o propio Foncuberta Bueno, aí xa vedes, non? É dicir, logo é unha persoa mm, tremendamente culta e con capacidade de, de asociación e aí está todo. Aí está a viaxe da cadela aquela laica que lanzaron os rusos ao espacio e aí está a cita clarísimamente de 1988 de 2000 2001 de Kubrick, verdade? E aquí veñen máis cousas, é dicir, isto, aí arriba, isto todo é unha crítica tamén das da, dos, dos militares ou da xente que caía en desgracia no estalinismo que se lle borraba das fotos, e entón, pois aí está este, esta persoa que está aí, que é o que desaparece, como vedes, é o propio Foncuberta. E, e entón, pois, isto... Sí, ten, ten gracia, pero a parte da gracia isto está, digamos, o ferrete que ele está metendo, non? creo que esta no, é a penúltima serie isto, pois, un xa, xa imagina o que é, verdade pois son algo que parece unha cadea montañosa coberta polas brumas pero un ben que esas montañas pois, non son exactamente. Bueno, pois esas montañas realmente son chaves, son os perfiles de chaves eh, De, de casas. Bueno, xa tenga a súa gracia que te chaves Securitas como se fora empresa de seguranza, pero máis gracia cando el che conta de quen son os propietarios desas de chaves, de, ou esas chaves de que vivenda son. Pois as chaves son da vivenda, unha, de José María Aznar, nese momento presidente do goberno, dous Mariano Rajoy, vicepresidente, tres, director da Guardia Civil, catro, director da policía Nacional, que lle prestaga a chave efectivamente na súa casa, e ele escanea e fai esto. Cocal, ele está establecendo aí un xogo importante, un xogo crítico, no sentido de que está a dicer que fixade vos ben estas persoas son as que cuidan da nosa seguranza ou máis preciso sería dicir seguramente que os que, os que cuidan da seguranza do Estado este é a montaxe final de, de Securitas E este último traballo que vou presentar, me, decir, todo o mundo recoñece esa foto, é a foto daquela eh, marine norteamericana en Irak, isto tal. Pero se si vos dades conta, si aí apréciase, son moi evidentes, verdade, os píxeles É dicir, aí hai como pequenas unidades. Ben, el deseña xunto con enxeñeiros informáticos un motor de búsqueda de tal maneira que te, te tecleas, en este caso concreto, a e entón saen, xa, xa sabedes, 12.734 ítems en 0,17 segundos. Ben, pois pues, o que fai cada un, o que fai o programa é a capa, é dicir, a páxina inicial de cada unha desas páxinas que se refiren a Book Hype, convertela nun píxel e con isto se forma a fotografía. Os aspectos técnicos descoñezos, entre outras cosas, porque deben ser complexos, non? Pero aí está poñendo, está relacionando dúas ideas. A nosa, percepción visual de esa fotografía e por outra parte o traballo dos medios de comunicación que que como ben sabedes, como desde de unha teórica deste asunto, que a noticia non existe, a noticia fabrícase cada día e pola noite ou agora xa a cada momento, porque como uh, o xornal está constantemente mudando, no momento determinado, decidese, antes era pola noite, agora constantemente, decidese que é noticia e que é non. Neste sentido, tamén é interesante reflectir, eso podemos deixar para despois, sobre a subjetividade da fotografía, no sentido de que esa subjetividade non existe no sentido de que eu decido se a película é en preto e branco ou en cor, decido se utilizar un gran angular ou un tele e, sobre todo, a hora de encadrar decido o que encadrar e, sobre todo, decido o que quero deixar fora. Eso é unha ampliación. Estos son un colectivo AES que son as iniciais de eso Arzamasova, etc., que son rusos, e entón vou mostrar aquí un proxecto que se chama esto... Proxecto Islámico, As veces teño estas... Me, me quedo en branco, pero non vos tas animedes. Eh, digo que estos son un, un, un colectivo ruso e que propoñen unha idea e esa idea é a seguinte dice que tal se si investimos as cousas é dicir, que tal se si nos damos pola cousa máis natural do mundo que Coca-Cola ou McDonald's por poner uns exemplos que veremos posteriormente na fotografía dun fotógrafo chinés que tal se si McDonald's ou tal vémolo como moi natural en Moscova e que pasa se si lle damos volta ao asunto entón se lle damos volta ao asunto pois queda isto É es dicir, eso o que le chaman irónicamente a de viaxes o futuro. E entón, que? Bueno, pois pues, en vez de poñer a Coca-Cola en Moscovo, pois pues, poñen Yoburka e eh, o, o, Xador ou o que sexa a Estatua de Liberdade. E isto e tal. Eso é es un proxecto moi, por decirlo así, multidisciplinar no sentido de que aí hai fotografía, aí hai instalación, aí hai merchandising, como, como veremos. Vedes, é decir, fan fotografía, fan, fan esa fotografía, conviértena en en unha impresión en camisetas e eso pois pues, en forma de mazos ou en forma de Bueno, esto é eh, realmente espectacular. Vos imaginadevos o que supón entrar nunha xeza de viaxes e que a persoa que che vende os viaxes para Singapore, pois pues que se este vestido así. Pois pues eso é, eh, o xa digo, esencialmente o que eles propoñen, é eh, dicir, que vemos moi claro o colonialismo se si se, des, si se, mm, eh, desenvolve nun sentido, pero se si se desenvolve en outro, a cousa pois pues non está tan clara. Bueno, isto xa, claro, non nin que dicir ten que isto todo Photoshop e eh, montaxe. E o que decía antes, claro, aí tedes unha caravana de camelos para eh, paseando por Central Park, e xa digo que eso nos, nos chama atención, pero que diariamente estamos vendo o contrario e aí a visión islámica por decirlo así do de Guggenheim Ah, poño aí a e máis f porque chega un momento que na próxima foto creo que está un, un cuarto fotógrafo Friedman isto eh, ah, bueno, pois pues, creen que, que o tiña hai ah, un cuarto fotógrafo que se incorpora ao colectivo este é o, o, fotógrafo ao que, me, ao que me refería este é o máis novo dos fotógrafos, creo que ten 54 anos dos que vou puñer aquí que quixen, eh, teño que que advertir que collín únicamente fotógrafos con gran solvencia, é dicir que hai a mellor xente pois con 20 anos que fixe un gran traballo, pero casi preferín eh, digamos tirar a tiro fixo e mostrar pois al, fotógrafos xa cunha traxectoria recoñecida e tal. Este fotógrafo Wang Qinson, é un fotógrafo chinés e aí pois incide eh, outra vez no anterior, é decir, un fotógrafo que esencialmente está preocupado por como se muda a eh a identidade chinesa, como se um, vai mudando a cultura e a sociedade chinesa en función da penetración do estranxeiro eh esencialmente o norteamericano. Bueno, vedes aí a a fotografía ten ten moito, hai algo que seguramente que non se ve con claridade. Bueno, pois pues, aí hai un home sentado, un branco, este home da dereita, centrado nun carriño deses, dos cales polo cal carriño tira un oriental e rodeado de mulleres. Isto que acordades vos aquel dito que hai, hai tempo que non o escoito, pero dicía aquel que dicía, "Bueno, que se quere todo, si, sí, e sí, un e unha negra que o abanique." Bueno, pois pues aquí, claro, pois pues as negras que abanican son chinesas, importante que tamén están incluídas. Aí nenas e el se está sugerindo outra especie de desto de e aí hai alguén que contempla esa escena. Esa por unha parte, esta persoa que ten aquí non se ve moi ben, pero podedes fiarvos de min, eh, porque da fotografía non, eh, que é unha persoa coa bandeira chinesa, que é a bandeira da República Popular de China. E aquí, dúas persoas que, como vedes, son pequeniños, é dicir, isto é Photoshop, son persoas que que, se, que están introducidas aí, procedentes de outro, de outro lugar, de outra fotografía, e que, en certa medida, admiran, diría, precisamente Mao un divide en dous, é dicir, aquí hai unha persoa que advirte e que de alguna maneira proíbe ou, in, ou, interpela e aquí hai outras persoas que, que tamén en certa maneira admiran, fotografan ese grupo e tal, é dicir, de alguna maneira eh, querendo significar a excisión que, en, que na sociedade china se produce. Aí temos tamén este é o propio fotógrafo unha vez, creo que xa vamos vendo unha idea, verdade, o feito de que en gran medida os fotógrafos, e veremos no caso das fotógrafas exactamente igual, se integran na fotografía e deciden xogar ese papel simultáneo de autor e de modelo, e entón, pois, é, a mesma idea. É dicir, el está crucificado, como dixe, dixéramos, sufrindo ese, esa tal, os, ma, o, os dúas, como se chama, os dous paus da cruz está formados, como vedes, por eh, botellas, latas de Coca-Cola. Aquí hai esas bolboretas que esboazan por aí, xa, aquí vexe con claridade, e aí tamén son móviles, a fotografía do ano 98 dos antigos móviles, esos que abrían así, sabedes? Sí, sí, esto, e esos son móviles. E es decir, y él está como se si fose un espantallo metido na, nun campo de gramíneas, de trigo, isto mesma idea, verdade? É dicir, este, este Buda pois ten aquí nas súas mans unha, un paquete de malboro, un CD, diñeiro, unha copa, un móvil, isto non sei que será, unhas postais, aquí esa caixa tan, tan significativa, a caixa de Kodak, e outra vez Un eixo no que arriba está a bandeira chinesa e que todo eso, toda esa engranaxe apoya en algo ou hai algo que terma de todo tinglado que a Coca-Cola. E este tamén é el onde hai aí unha serie de mensaxes en, en inglés, aquí hai tamén en el hai unha crítica un, neses mensaxes, é dicir, hai unha crítica, por exemplo, a todo o que ocorre en China con motivo dos xogos olímpicos e aí, entre todo, vedes aí unha referencia á muralla chinesa e aquí hai dous elementos claves, un que é o logotipo de Nike e aquí o logotipo de McDonald's eh, Pasamos ao seguinte bloco, que é o de arquivo e memoria. Esta é unha obra do meu punto de vista tremendamente eh, forte que é a de un fotógrafo, bueno, un fotógrafo non, un artista francés, Christian Boltanski, que traballa sobre eh sobre os suizos, os suizos, non xuicios. Isto, os suizos mortos e eh, el collendo en gran medida a referencia a, a asesinato de xudeus polo terceiro Reich e el tamén como descendente de familia xudea, non? E entón, pois pues, el eh, vai construindo eh, esas esas eses muros é es dicir, que, tanta, que tantas connotacións teñen, é dicir, detrás están as fotografías de persoas que son descoñecidas por tan, polo tanto estamos vendo aquí a dobre eh, vía de fotografía por un lado e ficción por outra, aí vedes as mesmas latas que conteñen biografías, que conteñen papéis, que conteñen eh, aspectos persoais desas, desas persoas mortas, e aí están pois os, os retratos de deses supostos xudeos, eh, que uns eran verdadeiros e, ao mellor, outros non. Isto quixeno traer é a exposición que el fixo no ano no, finais do 95, principios do 96, na igrexa de San Domingos de Bonaval en Santiago, sobre esta, sobre esta mesma idea, non tanto sobre a cuestión dos eh, dos suizos mortos, sino sobre a cuestión que el tamén de esto, esas dúas cuestións que el ah, manexa, o arquivo e a memoria. No chan, hai aí, aí había isto prendas, prendas que ela adquirira, todas elas de segunda man, porque lhe interesaba subliñar que a cuestión, verémola en Cindy Sherman, a cuestión da pegada, verdade, donde aí está esa, esas prendas que están aí, pois pues, antes mm, hubo dentro de, de cada unha desas de prendas un corpo. Teño idea, xa pasaron, xa vedes, prácticamente 25 anos, teño idea de que un podía levar prendas até, non sei se era un kilo ou dous de peso, para, de alguna maneira, que eh, o espectador, o fruidor, que diría Eco, eh, pois que tamén participase desta. Esta é un... Isto é a capa do libro, é un libro que despertou en Alemanha esto eh controversia ditoten os mortos eh no sentido de que El durante ese período, dos 67 ao 93, fotografa mortos. Nese período, as persoas que teñan unha certa idade recordarán que un período, non que unha organización armada, o que se chamaba a fracción do Exército Vermello, actuou en Alemania. E entón el o que fai é ir fotografando os mortos e pero sin distinguir se si é un morto, digamos dos corpos de seguranza ou un morto, digamos da suposta organización terrorista, iso crea um, crea controversia en Alemania no sentido de que eh dice, que pasa, que son iguais un policía ou un ou un terrorista. Um, e aí como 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 sempre, pois a sociedade divídese e e cada quen opina o que todas as fotografías son así a decir pon honor sempre pon o norme norm, aí cortei un poquiño a las a ced, bueno xa, xa, xa se ve aí o nome non e debaixo baixo pois creo que pon 4 um, do 10 do 1975 outra vez o nome, aí engade un, aí debaixo unha, unha frase, mitir en fata, eh, co seu pai, e esta, pois probablemente a, decir, a unha das persoas máis importantes que teña un certo, uns certos anos, pois recordará esta persoa que lle daba esa fracción do exército vermello foi coñecida aquí como a banda Pader Meinhof, isto e esta é isto Ulrike Meinhof, isto a cal dedicou precisamente un libro, a ela e máis persoas Mendez Ferrín, do que se falou antes aquí, e no seu libro Con pólvora e magnolias. Hai este home que é un empresario e que digamos secuestrado desde hai 31 días. Ben, pasamos este é unha foto de un fotógrafo seguramente anónimo eh, que o que lle chaman o Colexio Nacional de Bos Aires. É unha foto tomada agora fallame un pouco a memoria, non sei se no ano 66 ou 67, un dos dous. O fotógrafo Marcelo Brodsky, unha persoa que ten que escapar da, da Argentina cando o golpe militar do debe ser 273, 73, e o golpe de Videla e, e compañía. Entón, el, cando volve, encontra esa fotografía donde está el. E entón, el comeza a pesquisar onde están os seus compañeiros e compañeiras. Fai, como se marca aí, unha ampliación de un 75% por un, por, cento, por un 16, é un tamaño importante. fixa na súa casa e convida a aquelas persoas do seu curso que queren vir a fotografarse diante da dese fotografía agora de grandes dimensións e pídille que traian un un elemento que os identifique. Hai xente, e el sobre esa fotografía, vai escribindo, a base de ir recibindo información, vai escribindo. Creo, non no, no sei sé si se se pode ver ben aí, aquí, por exemplo, estas dúas persoas, esta que está aquí e esta que está aquí, xa vedes que están tachadas, non? Estas son mortos. E aí di a Cla Claudio... A Claudio lo mataron en un enfrentamiento. Y este e o seu íntimo amigo eh, Martín, que tamén esto é eh, un, un, dos desaparecidos pola ditadura militar. Despois, el vai escribindo, non me vou poñer a ler aquí todo, pero, por exemplo, esta que se lee moi ben, Silvia non quere saber nada de todos nosotros, porque será En certa maneira, el vai reconstruindo as historias persoais de cada quen e tamén vai reconstruindo pois, a cuestión da dictadura argentina, é dicir, o asunto dos mortos, o asunto dos desaparecidos, etc. Aí te desampliado esa foto. E isto, por exemplo, é unha das fotografías nas que a persoa a de fieu, hai persoas que viven no propio Bos Aires que se fotografan outras non, porque viven longe entón el mandalle unhas pequenas ampliacións de formato pues, 30x40, mandalle e entón pues, elas, esas persoas fotografas e escriben danlle información e el lese ben, verdade? esto, e entón ele vai reescribindo a historia de tal maneira que como se si se tratara daquel libro de Cortázar, o libro de Manuel, é dicir, ele vai reconstruindo historias persoais e esa suma de historias persoais configuran pois pues, a historia da represión, da dor, da morte, da desaparición, etc. A cuestión da identidade, neste caso, está listo. Co tempo, este proxecto comeza a bifurcarse e comeza a facerse cada vez maior, non? E entón, el vai acrecentar e vai se facendo máis universal. E el fotografa isto que eran, digamos, algo que durante a ditadura vai a, comeza a aparecer nas rúas que eran o que lle chamaban siluetazos. E eran isto que eran perfiles de personas y que... non tiñan nada dentro, era únicamente o perfil suxerindo con eso a desaparición. Ás veces, nin sequera o perfil estaba perfectamente feito, non? Xenón que era suxerencias, algo desto de con claridade o, o poder, isto entendía a metáfora, porque era eh, perseguido este tipo de cuestión. Despois, eso vai ser, xa digo, vai ser cada vez facendo maior, máis, máis complexo, vai eh, grosando, e aí tedes no, pues, pois, eh, Auschwitz, Buchenwald, Dachau, etc. isto os campos de concentración e aí bo, bo pon arriba e a traducción de eso que está a esquerda está a dereita, lugares de memoria que non debemos esquecer xa máis e, es, e el pon os lugares de memoria de Argentina e de, que, que, que da mesma maneira que isto é a persecución nos anos 30-40 sobre Sobre, non sobre os judeus, senón sobre todo o mundo que se movera, Pois aquí é exactamente igual. E chama a un los campos e a outro los campos dous, como se establecendo Ben, vamos con este um, con este terceiro bloco que é o dos corpos. É dicir, esta é mostro aí mostro aí o que sería a montaxe da exposición. É, é unha exposición dunha fotógrafa francesa que lle chaman ali Sophie Cal, non sei se será Sofí Calle decir, non sei se non será ese Calle un apelido, o apelido español correspondente ben, isto corresponde a un a un a un proxecto dela no que se ve claro aí eh, só vou mostrar esta foto porque non me interesa tanto o proxecto como a, a, a estructuración monta eso como se dixéramos como viñetas no que hai viñetas que son fotografías e outras que son textos. É es dicir, estos, estos que vemos aquí, esto, tal, son textos. En que consiste eso? Pois pues consiste no seguinte, ela ofrece o seu leito, a súa cama, a quen quera pasar nel unha noite esas persoas teñen que asinar unha especie de contrato, ela dalles de cear e o almorzo o día seguinte, e eles comprometense a que ela eh, pode fotografálos como cando de, na situación que sexa. A maioría quedan dormidos e entón ela fai as fotos. A serie xa vedes como se titula Os Dormentes. Agora, hai, outra, hai outras persoas que non, que quedan despertos e que pasan a noite falando. Non? Entón, É dicir, toda esa experiencia, digamos, de poñer o leito persoal a dispor da colectividade, digo eu, co seu, co seu correspondente risco. Este, e despois, a, as historias individuais de cada quen pois son o que van aparecendo e aí pois, construe, construe esa, esa relación. Bueno, aquí temos Ben, non? aquí temos outra liña de traballo dela, que ela, eh, digamos, é moi, eh, non a vou mostrar aquí, pero é moi, eh, como diríamos, seguindo, seguidora dunha liña de psicoanalista, de feito, ten unha fotografía dela de mesma, eh, un autorretrato dela, co vestido diante da casa de Freud, eh, o, que, o que foi a casa de Freud, co abrigo de Freud vestida, digamos, como asumindo ese papel e como asumindo, pois, a digamos, a relación íntima que ten ela co pensamento de Freud. E isto non o leo, pero é dicir, vedes por donde vai o, o, asunto de intento de penetración nos propios sentimentos e nas propias do no propio pensamento non é de ironía. un humor un pouco macabro. E ela traballa, xa digo, moito sobre, sobre, sobre o funcionamento do, do subconsciente, verdade, e sobre, eh, sobre reaccións, ás veces incomprensibles, ela di, intento comprender o funcionamento da mente, e iso é o seu, efectivamente, o seu proxecto. probablemente esta pois pues, debe ser uh, unha das fotógrafas con maior, eh, como diría eu, con maior tamén coherencia e que o único que fixo ao longo da súa vida, Cindy Sherman, eh, nace no ano 54, eh, o xa que aquí xa vedes, ten 24 anos, e entón toda a súa vida se concretiza en autorretratos, é dicir, toda a súa eh, actividade fotográfica concretízase en autorretratos. Hai unha pereira, nunca titula as fotografías, só lle pon un número ou, como moito, esta primeira serie que, ao, sin título, eh, engade film still eh, e, lo, e, a continuación, un número. Eh, que ocorre? Que ela vai digamos, depositando ou facendo que o seu corpo reciba, pois, certas cousas. Neste caso, por exemplo, na primeira serie, desenvolvendo os roles que a sociedade asina ás as mulleres. Ela insiste moito, non sei até que punto faderlle caso, ela insiste moito que o seu non é unha, que a súa non é unha formulación feminista. Eu penso que sí, pero ela insiste que non, que, que esencialmente ela o que quere é comprenderse a sí mesma E, e E, e pouco máis. Ela di que está afastada dos, dos, digamos, dos momentos reivindicativos feministas, etc. E da que eu creo que aí hai, hai algo. Pode ser que o diga tamén como chiste. Bueno, e entón, pois, claro, é dicir, isto... E entón, pois, é, eso, me, que se si muller fatal, que si señora, pues pois esto eh a, a a típica señora da fotografía dos anos 50 eh, eh do neorrealismo, verdade? É dicir, ou, de, ou de certos ambientes digamos certos ambientes burgueses, como vos dades de conta, a capacidade de, de transformación dela é eh, tremenda. Isto é unha segunda serie Mágoa que non se ve a, a cara é, Unha segunda serie Donde, como o seu propio nome indica Pois contos de fadas, verdade? E entón, pois, aí temos algo Que esa sigue sendo ela Pero xa aparece aí un home é, E aparece aí con uns peitos Que, como vedes, non son os dela Senón que ela eh, Utilizará constantemente a cuestión da prótese, cousa na que penso que paga pena eh reflectir porque é obvio que donde hai unha prótese antes houve unha ferida verdade ou houve un, problema a prótese está sustituindo algo isto bueno, e aí Tedes, é dicir esta é unha terceira é unha terceira serie dela que son retratos bellos mestres e aí Tedes xa o tan coñecida a tan coñecida fornarina de, de Rafael e outra vez a prótese dos peitos, etc. Esta é unha serie que, e se vos vades dando conta, número 146, número 205, número 299, esta é unha serie sobre a... Eh, unha crítica, digamos, ao sistema da moda, verdade? É dicir, aí, pois, isto parece calquera cousa, menos a, a tía que vai pasar, que vai sair a unha pasarela, verdade? Aí leva, como vedes, unha gravata, que algo de gravata e algo de cadea como se si, si, como si fora escrava ou algo tal, vedes aí un mm, mm, tatuaxe aí, no eh, decir no peito, nas pernas, eh, fumando un pitillo, digamos, facendo facendo alusión a o suicidio ou arma. E aquí esta é a última serie, xa digo de eh de burla, por decirlo así, a, a Hollywood, ¿verdad? Es decir, esa é a señora que aparece nas películas norteamericanas, todo é nela e irónico, porque se vos dá desconta, ese sombrero de palla está totalmente furado, pois pues eso non sirve para parar o sol. E, y... esta é unha imaxe de Lorna Simpson, eh, que Bueno, tamén entendedes unha cousa, non? Que aquí a clasificación en en grupos é complicada porque esta tanto está aquí como podía estar na cuestión da memoria, non? Normalmente ela a propia Lorna Simpson é negra e e entón pois aí xoga mm, as súas fotografías son dunha natureza moi simbólica, digamos, aí está falando da xustiza Eso aparece moitas veces coa balanza, verdade, pero claro, a xustiza moi relativa no sentido de que a serra que está á nosa esquerda parece de prata ou en todo caso aceiro, mentre que outro un barril cutre de plástico, e eh, de alguna maneira aí está establecendo a diferencia social eh e tamén irónica. Este Este eh é eh, un guiño, por dicirlo así, a fotografía do século XIX. Todo o mundo viu fotografías desas que a persoa sai de un, é dicir, está no no cuadrado, pero no no marco, pero hai un óvalo ou un círculo onde aparece o, o a cara da persoa. O que pasa que isto é totalmente ridículo no sentido de que E a, a persoa fotografada está de espalda e despois eh todo ó, todos os as como se chama os mm, os textos que vai que, que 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 se mostran abaixo, non? E entón, decir, os primeiros son, por decirlo así, isto de natureza positiva, fermosa como unha fotografía, limpa como o cristal, claramente alusión a eso de que pasou por un cristal sin rompelo ni manchalo, como a luz que atravesa, ou pura como un lirio, pero de repente aparece negra como o o carbón ou aguda como, como unha navalla, non? É decir, esa, esa ambigüidade, é decir, ela collendo, collendo esa estrutura de, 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 foto, de, de foto do século XIX, de, de mostrase de enmarcado de representación de foto do século XIX, pois ela vedes que as, as, as dimensións son grandes, casi tres metros por 80 que, decir, que estas fotografías isto son notables e esta é unha fotógrafa iraniana que Eshat, que ten unha primeira serie que es que esta, non, Mulleres de Alá. Prácticamente toda a serie é igual, é dicir aparece aí unha duplicidade entre a arma e a e eh, a escrita. Escrita, pois, pues, con caracteres persas. E entón esa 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 escrita xoga un dobre papel, verdade? É por unha parte, eso en máscara, é es dicir, eso es onde hai, onde hai texto, sobre todo cando está moi aí, moi condensado, non hai en rostro, pero por outra parte é su informa, é dicir, ela constantemente está eh, enunciando esa relación entre a escrita e a, eh, e a pel e, por outro lado, entre a escrita como elemento defensivo ou ofensivo, é dicir, como, como crítica e tal, e a outra crítica que sería a das armas. O neno, isto xa sobre el non se escriben textos e ela non aparece cando aparece o neno. E aquí esta xa é outra, outra serie, pero tamén ligada, verdade, a isto parece unha fotografía da morgue, ligada á morte, tal e a nosa casa eh, ardendo. Ben, Vou aquí con, a, con, con, esta serie da narra, de, decir, esta sección de narratividade que é unha serie deste fotógrafo e xa dixen que este chinés Wang Kison so era o máis novo, este o maior do Michael debe ter hoxe 92, 94 anos e esta é unha serie xa antiga do ano 73 como esta serie, xa digo, ten moitísimas están todas na rede ao vosso dispor e entón, pois é por dicirlo así, algo que estuvo presente na fotografía casi desde os seus comenzos, é dicir, convertela en eh, movimento como se si quixera mm, eh, profetizar a aparición do cine a finais do século XIX. Ben, aquí vemos o, é unha, unha serie moi rica do meu punto de vista, porque constantemente nos está sementando a dúbida, creo que son nove fotografías, a primeira é iso que vedes, a segunda xa temos un problema, dice isto que é un xigante ou e polo tanto aí isto hai un cuarto de baño normal ou será que unha persoa normal da estatura normal e é un, un cuarto de baño en miniatura sigue mergullándonos na dúbida Y por fin decimos, ah, bueno, esto, realmente esto, esto es asumible porque verdaderamente un libro, seguramente será un libro de contos, etc. É como se diséramos un mecanismo de zoom que se vai afastando. E se a veces, non, o título, as cousas son raras. Vemos que eso agora resulta que todo eso estaba dentro dun marco E xa hai o final, verdade? O marco sobre un lavabo e o lavabo é o inicial. Bueno, a estrutura do relato este é totalmente Borges, é dicir, o relato circular que termina donde comeza. Bueno, e entramos no último no último apartado, sinto que me, creo que me pasei, pero eh, o último apartado que falei antes dela, Bárbara Kruger, é deste, deste foto desta fotomontaxe, verdade? O teu corpo é un campo de batalla. Ela, Bárbara Kruger, é unha, unha fotógrafa claramente si comprometida co movemento feminista e que procede do mundo da publicidade. E da mesma maneira que AES máis F invirten e e collen, e di bueno vamos a ver esto como funciona o colonialismo aquí aquí lle damos volta. Entón ela ela non fai fotografías sistematicamente. Eh pratica eso que se chama, esquecime de dicilo antes, eso que se chama o apropiacionismo, é dicir ela ah, colle fotografías e mete títulos, esto textos textos moi breves en forma de eslogan e con eso, pois, pues, fai me mudar o sentido da fotografía. Estamos no de sempre, verdad? É decir, como, e iso é unha das características da fotografía dos últimos 50 anos, de que cada vez é máis, vese máis presente a, o texto na fotografía, o cal, por outra parte, xa vos dades de conta que o, que, o que está insinuando a insuficiencia da fotografía e, e, que todo ese asunto que tantas veces nos repiten, ne, unha imaxe vale máis que mil palabras, pois, que non deixa de ser pois, unha frase feita como outra calquera. Falábamos, de, falábamos da guerra e esta é Martha Rosler que ten leva traballando nesta, é dicir, nesta serie debeu de traballar sobre 25 anos porque fixo a serie e logo pois volveu sobre ela e entón pois é, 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 é obvio xa vedes, non son fotomontaxes, é dicir, algo de gran eh, de gran mm, rendemento neste no período no que estamos vendo e cada día máis coa aparición do digital moito máis eh, que digamos eh, Levemos a guerra a casa, é dicir ti que tranquilamente estás vendo a guerra na televisión, na, na, na televisión, vamos a levar a casa. E entón, pois, é dicir, isto é, bueno, o pai xogando con co, coa crianza esa, con un avión e aquí a realidade da guerra, non? Bueno, a moza esa segundo punto narcisista, pero aí está no interior da da vivenda, pois ven o ben o sufrimento desta nena, o ben, po que parece, a morte desta muller esto con apariencia de vietnamita. Non o dixen antes, pero en gran medida, a, sobre todo na fotografía norteamericana, a guerra do Vietnam marca unha inflexión. E aquí termino. Esta é Nancy Barson eh, que por decirlo así moi gráficamente, o que sería sería facer eh, sobre sobre un papel diferentes rostros. Aí é o que fai é poñer seis retratos de home e outros seis retratos de muller e entón a eso chamalle andróxino isto é Danos algo que non é identificable. Aquí está algo tamén un, unha, unha mostra da caída do paradigma anterior, verdade No de que sempre decía Bartes, iso foi. Ben, pero isto non existe en ningún lado. É dicir, isto é a superposición duns rostros e este é o resultado. Ás veces, ela utiliza a ironía, isto, e iso é cabeza bélica, e, pon 55% de Reagan no ano 82, Reagan eh, presidente no 80, Bresnev 45, e Thatcher Mitterrand e Deng den Xiaoping menos do 1%. E, e estas porcentaxes, ah, pois eso ten a súa gracia, é, é dicir, a porcentaxe quere dicir a porcentaxe de cabezas nucleares que ten cada país e entón dice, usted que ten? Bueno, eu teño 55% de enerxía atómica, bueno, pois pues, son 55 55% e tal. Imaginemos que fosen segundos. Bueno, pues este está exposto 55 segundos, outro 45 e todos os demais menos do un. Esta é unha, unha serie sobre, sobre, sobre os animais que ten a ver é dicir, sobre, sobre a cuestión do... hai vedes como na primeira é a cuestión da identidade, a segunda é a cuestión da política, a terceira é a cuestión esta, pois, por decirlo así, da, das especies zoolóxicas, a superposición, como di aí, de un león e un cordeiro, isto é As, a, superposición de un chimpancé e de un humano, acórdome de un, de un día unha entrevista de un antropólogo que falaba e un momento era unha entrevista na radio e decía eh, bueno, hai que pensar que nos compartillamos un 99% do noso ADN cos primates, algúns o 100%. E, e, algún, e, e, esta, e este propio rostro pues, pois nos dá eh, nos produce certa inquietude, porque aí vemos as dúas cousas, dicir, e en gran medida, por eso evolución dous, e, e en gran medida estamos véndonos a, aos nosos irmãos, aos que ás veces tan maltratamos. E creo que termina, sí, termino aquí, e entón é burlando se claro, que pasaría con un, esto, ah, non, esta é a penúltima, que pasaría con un Trump que fose negro, que fose asiático, hispano, do medio este ou indio. Digamos, un alegato, verdade, contra o racismo e tal. No, esta non é a última, a penúltima. Esta é a penúltima. E aí estamos, temos aí a Putin e a Trump a medias compartillando o 50% cada un co seu tal. E isto é todo o que tiña que dicir. De verdade, sinto que, que de terme estendido máis do, do que tiña pensado, pero que se vai facer. Bueno. Ben, ben, si. Sí. Após este magnífico relatorio, coido que non vos mentía cando afirmaba que ia callar en nos docemente este cúmulo de ideas e imaxes que fan crear, crecer, crear tamén, pero crecer sobre todo o noso pensamento crítico. Ben, para abondar neste aspecto, convido vos a vosa participación, ben preguntando, ben reflexionando. Bueno, moitas gracias, ha estado moi ben, gustoume moito todo o que estive explicando. Eh, eh, bueno, a mí fixo -me recordar tamén os traballos, os últimos que presentaches os traballos de Azize Kutcher, de, de toda a complexidade de persoa, a máquina e onde, se, onde están os límites e todo isto. Eh, eh, a pregunta viña un pouco por ali, porque agora, claro, penso que o panorama actual desde ese momento onde entrou eh, todo o que é a tecnoloxía digital en avalancha pois eh, como se non sei como, como poderías decir que que a influencia da digitalidade cambiou na maneira de representar e de... Creo que hai máis cousas a la eh, na parte digital non? que están cambiando e despois tamén todo este novo debate de, de a, o dale a, a, a inteligencia artificial na creación de imaxes como ves todo iso? que conste que tuvidei moito en traer aquí ao traballo de Asís e O que ocorre é que e que, claro, tiña que retirar alguén e despois eh, dábame un pouco de, non sei, eh, fraccionar o seu traballo porque desde ese primeiro traballo fe Rebeleza, a despois, aos que veñen despois, despois ese de, eh, como se chama, uh, eh, bueno, é dicir, que agora non me acorda, o que son as, as fotos do interior do corpo, o, o, vamos, o, a cuestión do cibor, non? Este, e entón era traer, tiña que traer demasiado, non o quería romper, e entón entre, ele, entre, eles e Foncuberta, pois... Eh, pois optei por Foncuberta. Eh, entre outras cousas, porque Foncuberta ten o, o, a faceta de fotógrafo, de historiador da fotografía, de teórico, etcétera. Bueno, faz unha pregunta sobre, sobre isto e vou che contestar coas propias palabras de Asense Kutcher. Digo porque os coñecín e, e, e ademais creo que no sei número 139 se non me falla a cabeza, que creo que en este caso non me falla, de Grial, está unha entrevista miña con eles. E entón, Como, como muda eso? Pois pues eu creo que muda pouco, no sentido de que, se te das conta, esa operación, ou unha das operacións que facemos con Photoshop, decimos ali cortar e pegar. Pero claro, cortar e colar, é dicir, eso é, digamos, retrotraernos ás orixes, é dicir, é soírnos, pois, xerei ia decir a, a a fotomontaxe do período de entreguerras, non? E decir isto mm e dicir, pues, Hanna e eh, todo isto. Non, pero eh, que non é aí, é eh, ainda moito máis atrás. É decir non é no ano 1871 hai, e convido vos a que o vexades, hai unha, unha fotografía de un fotógrafo danés da que instalado en, en Inglaterra, que se chama Oscar Gustav Reilander, Reilander escrito, eh, que a súa a, a foto del vestido de eh, como, como os pintores, ti, decir, con esa especie de mandil tal, e ao pedel a súa fotografía, el tamén vestido de explorador, e a fotografía titúlase o señor Le Reilander presenta, no, Reilander o artista presentando a Reilander o o, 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 explorador. Quero dicir que isto, a fotomontaxe, é tan tan, tan antiga como a fotografía, nace con a fotografía e a mentira, a falsificación, nace con a fotografía igual que con o cinema, nace unha vía que a dos Limier e outra vía que a de Melié, unha máis pegada ao feito eh, documental e outro máis, máis ficcional, verdade? Entón, contesto xa isto coas palabras deles ti que acabas de mencionar esa esa, esa serie Feón, rebeleza bueno pues recordas o recorda, a, a serie con para os que non coñecen a serie pues eran persoas persoas eh, espidas espidas eh, completamente espidas, pero privadas dos seus atributos sexuais tanto homes como mulleres e entón na, na man levaban algo que tiña a ver coa eh, coa civilización actual. Un home levaba un ordenador, un portátil, outro levaba un bate de béisbol, outra, outra muller levaba algo relacionado, non recordo ben, pero con aspectos femininos, etc. E entón eles decían, nos queríamos eh, enunciar esta cuestión da sociedade cada vez máis higiénica, máis aséptica. Isto e non éramos quen, porque claro, pintábamos pero aquilo era un rollo para eliminar os atributos masculinos e femininos, aquilo era un rollo. Dixo, pero nese momento apareceu Photoshop e dixemos, bueno, pero isto está tirado, copiamos aquí este tal e pegámoslo aquí, é dicir, seleccionamos esa parte e, e, dici, e entón dicía, pero non hai nada novo, é dicir, nos, o único que nos fixo foi resolver un problema e abreviarnos, dicir, hubéramos, sobre todo, porque ademais eles, un dos dous, que era, creo que era Anthony Kutcher era eh, licenciado en Belas Artes dicía, bueno, e pintábamos e entón pero era lento e era e non, es, non era a nosa, a nosa satisfacción notábase e aquí non se nota nada entón contestando a tua primeira pregunta eu penso que o único que fixo foi eh, acelerar ou simplificar o proceso e eu penso que este proceso vai a cabalo da do que decía eu antes, non sei se decía, do descrédito na foto, da fotografía. Oxe, eh, Foncuberta contaba un día un detalle que teña moita gracia, porque cando é, oh, a mí fai me rir porque, ademais, Foncuberta é un tipo moi ocurrente, e entón esto, contaba que cando é a exposición de fauna, pois eles ve el formiguera paseaban para escoitar os comentarios da xente e entón estaban vendo un destos de bichos isto totalmente logo con todo taxinar dermista eh, totalmente increíbles e entón di e estaba un home de un tipo de un 30 tantos, 40 anos, co fillo que tería 8 ou 10 anos. E entón decía yo, o oh, pai, o oh, fillo, creo que era en Toledo ou algo así, decía allí, fíjate, hijo, Los animales que existen e nosotros desconocéndolos. Y decía yo fillo, papá, pero no te das cuenta que todo isto es mentira. Claro ¿no? Quer decir que o neno de oito estaba xa de volta. Y entónse sentido eu penso que esa falsificación ten moito a ver, non é tanto esa falsificación, claro, actúa aí como un feedback, non? É dicir, isto, esa mm, falsificación actúa, eh, digamos, empurrando a sociedade, pero tamén se aproveita da propia sociedade no sentido de que a sociedade vai por aí. E o segundo que me preguntabas que era ah, o da inteligencia artificial, pero eso non entendi moi ben a que te referías. Bueno, me refírome a todo o proceso de cambios, non? Que se si agora traball, comenzamos a traballar a imaxen a partir de un texto que xa como conceptualmente é diferente, non? Eh, pedimoslle a máquina que faga unha imaxen a partir das nosas palabras, non? Entón, aí están cambiando un montón de parámetros sobre tamén a parte de a, a, a dar a, a, a cuestión de realidade ou non, que claramente perdeuse xa, non? Pero a cuestión da relación coa imaxe e, eh, e a relación tamén con, con a expresividade e, eh, e eh, a parte que ten as máquinas, a parte que ten as persoas. Non sei, unha reflexión acerca deste proceso que a min me está deixando un pouco como en expectativa, non? Porque cada vez vamos, imos como, e si, e si, e si, Eh, sí. eh, non paramos dos isís, non? Claro, é dicir, a verdade é que sempre que na, na, esa é a nosa experiencia, verdade? Sempre que históricamente, alguén cando di isto, é dicir, e agora estamos pensando que onde estaba falando con a persoa sobre, ovella, sobre a ovella doli, é dicir, sempre que algo se pudo facer, acabouse facendo. Entón, nese sentido, eu creo que non hai límites, entendes? Os límites serán os éticos en cada momento. Agora, eh, a ti enuncias algo e, eu non sei se te contestaría exactamente pero a min hai algo que me que me preocupa, e iso ten que ver é dicir, con algo que falaba aquí cos compañeros da aula Castelao antes de entrar aquí. E é que, efectivamente, cada vez as cousas son máis complexas, cada vez, ou se si queres, hai máis posibilidades, pero probablemente cada vez haxa menos reflexión. Explícome do que se deduce aí, do que, de, do que apresuradamente, e ao mellor un pouco chafalleiramente, expuxen, porque me sentín en todo momento moi presionado polo tempo, eh, ainda que ninguén me, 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 presionaba, non? Pero... Claro, no, pero como decíamos cando éramos pequenos, pero quen te ve, non me, ve, me ve Dios, entendes? Claro, e entón, pois pues, claro, véxome a mí mesmo. Entón, cal, cal, é, cal é a cuestión? Non sei se xa digo, deso se deduciu, pero, e agora vou me centrar en este asunto, porque creo que isto que vou dizer é un paradigma que en, que en certa maneira conecta co que ti dís. No ano 70, aproximadamente, en 1969, esa, esa fotografía de authorization, isto a de Michael Snow, aparece esa fotografía. E a partir dese de momento, poñamos por caso, o ano 70 ou o ano 67, digamos, a fotografía comeza a, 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 sufrir un cambio que é vendado por todos este tipo de por todo este tipo de cousas. Esencialmente, a interacción de texto e imaxe, esencialmente, a consideración de limitación da fotografía, esencialmente, o cambio de paradigma de a fotografía como verdade, a fotografía como verosimilitude, todo este tipo de cousas. A ese, claro, no ano 70, nos aquí estábamos en plena ditadura. Entón, iso aquí non ten efecto. Pero, unha vez morto este home, pois, no ano 76, 77, 78, aí hai unha incorporación de Galiza. Tarde o proceso, pero hai unha incorporación. E Galiza, en ese proceso, queima etapas, de tal maneira que do ano 70, Estante, por caso, ou digamos 77 ou 78 ao ano 2000, aí digamos, Sai unha revista de fotografía. Sai ap aparece a Bienal de Fotografía de Lugo, a Fotobienal de Vigo. Coménzase introdúcese a fotografía no ensino, no é dicir, había unha ensignatura optativa en nova bacharelato e introdúcese en eh en como se chama Nas na, na Universidade. A partir de aí, a partir do ano 2000, ese proceso continúa en Europa e en Estados Unidos. E a partir do ano 2000 en Galicia comeza a caer. De tal maneira que hoxe estamos como no ano 70. Fixade vos ben, a Fotominal de Vigo desapareceu, a Bienal de Fotografía de Lugo desapareceu, o Outono Fotográfico desapareceu. Eh, o que era o FEGAI, Centro Galego de Artes de Imaxe, desapareceu e agora existe unha cousa que se chama Filmoteca de Galicia e que xa non hai, hai nada que ver con fotografía. Oxe, ano 2023, a mi parece máis aberrante, na Facultade de Historia da Arte de Santiago e de Vigo non hai ni unha asignatura de fotografía. É dicir, estamos falando, eu xa sei que falo con paixón e o mellor exaxero, pero estamos falando de unha materia que obrigou a modificar certos criterios da arte do século XX. É sería como algo así como dicir, bueno, pois non vamos a estudiar o cubismo ou non vamos a estudar o constructivismo. E iso é así, é dicir, desmontáronse cousas, o que ia ser en Vigo, o Centro Galego de Fotografía, un edificio construído, dous millóns e pico de euros investidos, non se inaugura. Entón digo, pero que está pasando? É dicir, entón, con esta perspectiva, como é posible, como é posible responder, é dicir, preguntas como a que ti faz, é dicir, a isto non tomamos pero xe si é imposible que se vaya a ningún lado, a ah, esa fotografía, esa asignatura optativa de fotografía do bacharelato desapareceu. Eu fun o último profesor de fotografía na Facultade de Ciencias da Comunicación. Ciencias da Comunicación, non digo na, na Facultade de, de Física ou na Facultade de, de Xeografía que de xeografía mellor había que ver, pero... Entendes? É decir, entón, para min o problema é que cada vez estás máis sinerme e que ti estás moi, eh, eres moi vulnerable á manipulación. Antes falei dun fotógrafo alemán que viña para cá intentando recordarme, pero non, isto non, non o recordo, e isto, e non o sei, Pero bueno, o importante non era o nome, sino o proxecto. Este, este fotógrafo presenta, eu penso que a, a, a jornales, eh, alemán de Welt, o mundo, un proxecto que consiste no seguinte. Vamos ver, eu quero poñer unha fotografía quino, quino. Que eu quero poñer unha fotografía na página 3, e con un comentario, na página 12, con un comentario, e tal. Ah, aquí é a máis boa. E entón, é lo que fai, como aquí, no? o quino. Sea, o xa, insira unha fotografía con un pé de foto. Na página 34, unha fotografía, a mesma fotografía, con un pé de foto diferente, pero os dous con sentido. E na página 83, o mesmo. O proxecto que, en principio, creo que ia durar tres meses, creo que dura dúas semanas. Porque o, o xornal, a dirección do xornal dáse de conta e dice, pero é que este tipo está nos dinamitando o xornal. Nesto é no que nos baseamos en poñer unha fotografía e un pé de foto que é o que nos vamos conseguir que a xente lea. Entón, Pero claro, eso si estás armado ideológicamente, xa o ves o primeiro día. Ententes? Pero claro, si non, o estás, e como te están desarmando paulatinamente, pois pues aí, problema, perdoádeme que enrolle, me enrollei un pouco, pero, pero a, a pregunta non era, non era de fácil resposta. Menudo impasse pero é que, é que o impás justamente isto eh, apoyo que acabo de decir. Claro. Sí. Bueno, pues, non, Eu coido eh, que como vulgarmente se, no, di, non habendo máis temas dos que tratar. Efectivamente, coido que podemos eh, pechar xa. Bueno, recordando vos que maña, así, ah, unha pregunta aquí, diante. Bueno, logo fago recordatorio. Perdón, é que eu dende aquí parece que se ve, pero non vexo nada, eh? Claro. nin con gafas. Hola. E, tal vez tamén agora que, que as novas tecnoloxías tamén permiten maior consumo de imaxes fotográficas e en, bueno, por todas as pantallas que hai, Non é que tamén, ao mellor, a xente eh por un lado o que comentas que non hai están desaparecendo os seus estudos, pero por outro lado tamén a xente ten máis acceso, a máis, a máis imaxes e por por outra parte tamén poden ter máis gusto estético ou, non? Tamén é un pouco contradictorio, non? Ben. Contestarei xa así en plan galego. Eh eh hoxe os estudos din que se escreve máis que nunca. Pero claro, nesa escrita máis que nunca están os tweets. E entón claro, disti, pero pero que que sustancia ten eso? E o que creo Home, e baseou a miña experiencia pois, na, digamos, apuntando a donde, a donde ti vas non? é dicir, na docencia a rapaces e rapazas, eu daba dúas asignaturas, unha en segundo e outra en cuarto, é dicir, de rapaces e rapazas que tiñan respectivamente 19 e 21 anos. E entón, que era o que vía? Vía que efectivamente facían fotos e, bueno, e como, como iban, iban ali a, a móvil, comenzaban a ver ali na galería que ti volvías de tolo vendo coa velocidade con que pasaban as fotos agora, é dicir teño, teño que recordar unha, unha frase que, que me parece moi moi axeitada a isto que, que ti estás propondo de un, de un teórico francés Jacques Somont que di que non existe imaxe sen linguaxe e dicer que ti si se houvese unha fotografía ou unha imaxe que, que tivese unha iconicidade, palabra de moda agora, unha iconicidade total que ti poderas isto traducir, pois pues sería fantástico. Sería sería o caso de Quino, pero a inversa. Pero claro, é decir, é difícil que ti podas, ti podes ter certo gusto, pero fíxate, é un, unha cuestión moi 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 evidente, non? As postas do sol. Non hai unha persoa que non que non teña feito unha posta de sol, pero son todas iguais. Pero, sin embargo, a xente sigue lle gustando. De feito, hai un, hai un fotógrafo que o que se dedicou a facer foi recortar texto postas de sol de eh, de revistas e fai un, unha, unha de, como se chama unha presentación, unha montaxe que ten creo que son sete metros de longo por tres de altura e entón ali que se ve bueno, pues vense cuadrículas todas prácticamente iguais. É dicir, o feito de que ti teñas acceso a, a, a en este caso, a imaxe fotográfica, non quere dicir que a entendas, é dicir, non quere dicir que podas reflectir sobre ela. E en todo caso, e en todo caso hai un problema que outra vez a prensa en isto, en outro sentido, que é o problema do engano. É, é dicir, ti estás facendo unhas fotografías que crees que son fermosas entendes? e que, verdadeiramente, non teñen nada de crítico dentro delas e que, verdadeiramente, o único que fan é repetir, repetir e repetir. Cando, do meu punto de vista, precisamente, o avance, por decirlo así, un plan un pouco remomente da humanidade, prodúcese diría Alain Badiou, nos momentos de corte, É cando hai unha persoa determinada que corta e dice, no, isto, algo tamén se, se falou aquí na conferencia anterior, é isto é a repetición, entón vamos cortar e vamos coller outro camiño. Entón, pois xa digo, é é moi difícil, se ti non coñeces, Isto, se ti non estás dotado de, de algo que se xa quen de traducir a palabras, digámoslo que, que nos vai mellor para, para o lugar onde estamos, que ti convirtas eso en pensamento, entendes? Pois isto, que vayas, que, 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 podas elaborar algo novo, e para min, en gran medida, a construcción do novo é un dos elementos fundamentais na, na sociedade. Así, así o vexo eu, é dicir, xa che digo, é dicir, eu o que vía era que logo hai efectivamente, hai xente que ten, pois é unha especie de don que chama de intuición taña e tal, que eh, rompen pero eu máis ben creo que estas, estas cousas eso que lle chaman intuición seguramente será a decantación de miles de horas pensando e tal, e dice, jo, que intuición, bueno, se pregúntalle o de sempre, Einstein é que decía unha intuición, teña unha intuición, sí, teña unha intuición, pero traballaba da zoito, da horas diarias e dormía no laboratorio, entendes? Eu vexo así. Víctor, unha, unha cuestión, aproveitando así un pouco, bueno, a pregunta do público e, e tal, e un pouco a análise que facías, e como revertemos esta situación? Non? Porque o mellor, é posible que, que as fórmulas que a o momento viñan funcionando, a creación desas bienais, fotovienais e tal, o mellor teñamos que, que modificar esas fórmulas, ou só a implantación desa materia obrigatoria na universidade, a través dese tipo de fórmulas, o mellor, igual xa son fórmulas esgotadas, que o mellor, dentro do punto de vista da fotografía, teñen que ser reformuladas de alguna maneira. Vamos ver, eu penso o seguinte, non? É dicir, eu creo que no caso con eu podo falar do que falo. É dicir, eh... no caso concreto eh, da Bienal de Vigo, a decisión é política. E é unha forza política que quere fastidiar, por decirlo educadamente, isto de fastidiar isto a outra forza política. O feche do Centro Galego de Fotografía invístese dous millóns e algo de euros. Constru, non, no casco bello de Vigo, construese, rehabilítase un edificio fixadvos para que vos teades de conta, o que hoxe é o arquivo Pacheco, eu, penso que debe ser de uns 120 en to, todas as dependencias, cuartos de baño, non sei que, onde están uh, os ordenadores, a uh, os uh, o escáner, scan, non creo que chegue a 150 metros 2 Oh! o, o Centro Galego de Fotografía eran 4 antares 1300 metros cuadrados eran 10 veces eso Entonces, e era y un proxecto que era do, era un proxecto expositivo un proxecto docente un proxecto que en definitiva por decirlo en tres palabras era un, un proxecto productor de coñecemento e que non se pero isto ademais dito polo responsable de, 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 fechálo, ou seja, que só tiña que inaugurálo e que el di eso non se so vai abrir nunca porque é unha idea de tal organización política e eu só non estou disposto eu a tolerálo e está, oito anos fechado, até que por fin di, ah, pois mira, vamos meter aquí esto entón, son decisións políticas é eh, dicir, que non haxa eh, claro, porque a cuestión é nosa E cando digo nosa, creo que digo tanto de Galiza como do Estado español. É es dicir, o feito de que non haxa a asignatura esta de, de, de fotografía na universidade corresponde única e exclusivamente á vontade do claustro que di eso aquí non. É dicir, claro, é porque eu vexo, hai un libro magnífico de fotografía, isto que... que, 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 que que abaixo é moi bo que se titula Isto fotografía unha introdución crítica. É un libro que está en inglés. A, a autora dese libro, Liz Wells, é profesora na Universidade de Fixádemos ben, na Universidade de Londres, dunha materia que se chama Cultura fotográfica. É dicir non se te, non se chama técnica fotográfica, ni idea, fotografía, cultura fotográfica. E iso, digamos, pois a xente non o ten, e eu con todos os meus respetos para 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 a xente que está desentados aí, non hai preguntas e é lóxico que non as haxa, é dicir, a xente toda, a xente daqui leu ou a xente que estaba no anterior leu poesía e vaya, e a poesía non é algo como sabemos fácil, pero a xente opinou e debateu sobre sobre a cuestión da poesía, pero digamos, o primeiro que haberá que ter é información e logo formación e logo coñecemento e todo este asunto. Pero claro, é dicir, é moi difícil, é certo que diste a, a sociedade non reivindica, pero como vais reivindicar o que descoñeces? Entón eu penso que claramente eso é unha cuestión do poder e por favor eu pediría o poder non que fixera, senón que non bombardease e que non derrubase o que se intentou facer a sociedade. Dicir, non foi unha decisión da xente que o cegai se, se fechara. Non foi unha decisión da, ce, da xente, e teño que decirlo así, porque porque teño probas de que se entrara ali a saco e fotografías que eu vin e que acabo de... falaba con Anxo antes desto, de ou a decir, o, o como se chama no libro ese que acabo de, de publicar de fotografía ou de facedores de imaxes, que saia a fotografía dun masón, esa fotografía, amén, pa copia desto de digital, claro, pasou ma, o cegai, e agora esa fotografía que eu vin, o original, xa non está, está en algunha casa, pero claro, se si ti non das isto... Eh, nunha mínima seguranza, se si ti un test personal, bueno, pois pues, que queredes que vos, que vos diga? Pois pues, é o problema da sanidade ou o problema do ensino. Pero aquí, que pasa que a sanidade, se si nos ponemos enfermos, está a cousa chunga, pero se si non tens fotografías, pois pues, notase menos. Thank ¿no? you. Ben, eh, nada, imos fechar por razóns de horario, non por outras cousas. Eh, eh, lembro vos que maña eh, sexta-feira temos a maña Andrea Soto, a tarde a Germán Labrador e a noite a Santiago Auxerón. Nada. Mirade, antes de que vos vallades, unha observación que iba a facer e que me esqueceu de facela. Eh, hubera querido meter aquí pero é que de verdade que non puden isto facelo a eh, fotógrafos galegos pero por se acaso vou vos dar o nome de un que me parece fundamental no panorama, mesmo no panorama europeo con exposicións en, en, en Londres, en Tokio tal que é Manuel Vilariño igual que unha fotógrafa que é Victoria Dil, escrito d i e h u h l ou Fran Herbello eh pero xa digo, é dicir, de verdade que me hubiera gustado, pero tecleades na rede e, eh, e aí ustedes. Gracias. Gracias.